A illa de Arousa espertouse este luns cunha terrible noticia, o falecemento dun dos seus veciños. O cadáver apareceu no porto da illa de Arousa. O home, que tiña 51 anos, levaba desaparecido dende a madrugada do domingo. Atopamos con esta, como dis, mala noticia de que apareceu o cadáver deste rapaz que xa faltaba, xa os pais e a familia o botaba xa onte en falta, non? Da casa, e nada, lamentablemente pois apareceu o cadáver no pantalán de embarcacións. A Policía Científica está a investigar as causas do falecemento. Polo de agora descoñécese se foi por mor dun golpe ou afogado posteriormente. O que nos contan que tamén, houve algún testigo de que o viron pasar de madrugada hacia o pantalán de embarcacións profesionais, onde ten a súa propia embarcación, e parece ser que ao mellor iba vaciar o que se di, achicar agua despois das chuvias, que cando están as lanchas amarradas os propietarios suelen ir a vaciar, non, de agua da chuvia, e ao mellor en ese momento se pudo producir algún tipo de accidente. Como sabemos, o tempo este fin de semana foi malo, ao mellor algunha caída ou golpe ou un resbalón, o resultado foi que esta mañán apareceu o cadáver deste veciño, cousa que lamentamos profundamente. A conmoción é moi grande entre a veciñanza da illa. Dende o Concello lamentan o ocorrido e dan o seu apoio á familia, especialmente nunhas datas tan sinaladas. Unha desgracia, independentemente da data onde que caia, tamén é unha desgracia, non? Pero como dis, estas datas que son máis sinaladas para as familias, pois ainda lle dá un añadido máis de penuria, non, ao tema. Como decimos, pois lamentamos moito o sucedido e estamos aquí no Concello da Illa para a familia, para todo o que necesite. O corpo do falecido foi trasladado ao tanatorio Pompas Fúnebres de Arosa.